A música volverá a conquistar algúns dos recunchos naturais máis atractivos do Barbanza na cuarta edición de Paisaxes Sonoras que se celebrará entre o 25 e o 27 de agosto nos 4 concellos da comarca. Esta edición vai a ser do 25 ao 27 de agosto, seguindo un pouquiño esa tendencia que xa tiñamos estes anos de estender un pouquiño a temporada e facelo a finais do mes de agosto. Igual que as anualidades anteriores, vai a ser en 4 localizacións que son con un alto contido natural, con recursos naturais moi importantes, porque seguimos con esa idea de vincular a música coa cultura e sobre todo tamén coa natureza e cos espazos naturais do noso territorio para poñelos en valor, que eses espazos os iremos comentando nos seguintes días, pero como comentaba, van a seguir sendo espazos de alto valor engadido e de alto valor turístico, cultural e natural, por suposto, do noso territorio. Vivimos nun sitio privilexiado como é a comarca do Barbanza e sobre todo esta franxa norte da ría de Arousa, co potencial que ten, non só a nivel cultural, sino tamén a nivel deportivo, a nivel gastronómico, e bueno, o que queremos é que ese último fin de semana de agosto recalcalo con este fantástico festival, non? SES será encargada de inaugurar o ciclo cun concerto en Rianxo o venres 25. O sábado ao mediodía terá lugar a actuación de Leilía en Boiro, mentres que pola noite tocará a quenda Andrés Suárez, que ofrecerá un concerto en Ribeira. Pechan o ciclo o domingo na Pobra Xavier Díaz e as Adufeiras do Salitre cunha sesión vermú. Non tiramos por unha programación 100% galega, pero intentamos, despois de pasar un abanico de moitos grupos que é o que manexábamos, as concelleiras pois escolleron, e eu creo que escolleron moi ben, porque facemos unha fusión de música tradicional, pero tamén de música pop e de música de autor. Xa están a venda as entradas, que este ano tan só se poden adquirir online a través da taquilla.com. Pódense comprar por separado ou a través dun abono para todos os concertos. Os 100 primeiros abonos terán un agasallo especial.